imos ver o tema 1 de historia, que é sobre o antigo réxime, é dicir, a etapa anterior á idade contemporánea. Realmente no curso de cuarto o que imos ver é o mundo de hoxe ou como se chegou ao mundo de hoxe. O mundo que temos hoxe en día, pois coa tecnoloxía que temos, a política que temos, a sociedade que temos, se conformou na última etapa da historia. Sabedes que a historia, os historiadores e historiadoras a dividiron en diferentes etapas. Por unha banda, prehistoria e historia. E dentro da historia hai diferentes idades. A idade antigua, a idade media, a idade moderna. Pois a que imos darnos é a última, a idade contemporánea. Esta comeza en 1789, que é a data que os historiadores consideraron, as historiadoras, que era suficientemente, o sea, que era a orixe do cambio ou dos cambios que se producirían na idade contemporánea que nos levarían ao mundo como é hoxe en día, non? Pero para entender a idade contemporánea, primeiro hai que ver como era o antigo réxime. Precisamente foron os revolucionarios da Revolución Francesa os que lle puxeron este nome a esa etapa, antigo réxime, o que había antes de que eles revolucionaran o mundo e o levaran ao que coñecemos hoxe. Entón, o que imos estudiar neste primeiro tema é como era ese antigo réxime antes da Revolución Francesa, como era a sociedade, como era a política e como era a economía nese antigo réxime. Neste vídeo vamos ver como é a sociedade. A principal diferencia que tiña a sociedade do antigo réxime coa sociedade que temos hoxe en día é que non había igualdade ante a lei. Temos o costume de que hoxe en día, nas sociedades occidentais, nacemos todos iguais ante a lei. Vale? Despois pode haber diferencias a hora real de aplicalo, xa veremos ao longo dos distintos temas como é esa igualdade ante a lei. Pero a cuestión é que temos unha igualdade legal, os habitantes todos dos diferentes estados, que non había no antigo réxime. No antigo réxime había unha diferencia principal, que é a que se ve nesta caricatura, que é unha diferencia entre os non privilexiados e os privilexiados. Vale? Os privilexiados tiñan unha serie de vantaxes polo feito de pertencer ao grupo que pertencían que non tiñan os non privilexiados. Como, por exemplo, pois non pagar impostos, vale? Os impostos só os pagaban os non privilexiados, como, por exemplo, incluso poder cobrar impostos en determinadas circunstancias, vale? Ocupar determinados cargos públicos que non podía ocupar o terceiro estado, outra serie de vantaxes, de taxas, corveas que tamén había obriga de cumplir, etc. Non? Pero moitas veces nos pode levar isto a confusión e a pensar que o terceiro estado era todo homoxéneo e non, ou que era todo pobre e non. Estos son os membros do terceiro estado, vale? Vemos por unha banda os campesiños, de acordo? Que é o que normalmente pensamos cando pensamos no terceiro estado, pero o terceiro estado, ou xente do común, que tamén se chamaba xente do común, tamén estaba conformada por un grupo que podía chegar a ser incluso moi rico. E aquí está a clave do que imos dar neste primeiro trimestre, a burguesía. Vale? Este terceiro estado estaba conformado por xente pobre, por xente de capacidade económica máis cómoda e tamén por xente moi rica. Estes burgueses, que eran os que vivían nas cidades, pois eran os que eran os artesáns, vale? Que logo veremos na economía, e os comerciantes tamén. E os comerciantes, sobre todo os comerciantes de obxectos de luxo, chegaron a ser moi acaudalados, vale? Aquí temos os tres estamentos que había no antigo réxime. O clero, vale? O estamento eclesiástico, os que pertencían á igrexa,
a nobreza e o terceiro estado. Pero imos explicar as características de cada un, tendo sempre en conta que este terceiro estado representa non só a burguesía, senón tamén o campesiñado, que era un grupo moi heteroxéneo, vale? En principio eran 3 grupos pechados. O clero tiña unha forte xerarquización interna. Non era o mesmo pertencer ao clero se entraras dende o grupo da nobreza que se entrabas dende o terceiro estado, vale? En principio, xa digo, eran grupos pechados, aínda que, claro, lóxicamente, para ser do clero ti tes que meterte no clero, non? Entón, había alto clero e baixo clero. O alto clero estaba formado polos membros da nobreza que se metieran no clero porque eran o que se chama segundóns, vale? Xa veremos na economía que había unha legislación relativa aos morgados que o que facía era que o primoxénito herdara pois as terras e prerrogativas propias do condado, marquesado, tal. Entón, o primoxénito que nacía primeiro herdaba esos señoríos e os outros se metían ou ben no exército ou a ocupar eses cargos que só podía ocupar a nobreza tal, ou se metían no clero. Entón, os que se metían no clero dende a nobreza, pois eran os que acadaban os máis altos postos dentro do clero, era o alto clero. Mentres que os que se metían dende o terceiro estado normalmente eran os que conformaban o grupo máis baixo do clero, que prácticamente se equiparaban en modos de vida ademais ao terceiro estado. Coa diferencia de que unha vez que entrabas a formar parte do clero, xa non pagabas impostos, podías cobralos, te xulgaban por leis determinadas, vale? O sea que xa tiñas privilexio polo mero feito de pertencer ao clero. O seguinte grupo que temos aquí é a nobreza, vale? Que tamén tiña había diferencias dentro da nobreza, era un grupo minoritario, vale? Era o grupo menos numeroso, e había 2 tipos de nobreza, basicamente, a nobreza de sangue, que era a meirande parte da nobreza, a que pertencía a nobreza dende sempre por herdanza de unhas xeracións a outras, non? Esa era a nobreza de sangue. E logo había tamén a nobreza de privilexio, é dicir, a nobreza que acadara títulos de nobreza porque o rei lles dera eses títulos en agradecemento a algún servizo determinado, vale? Logo, por exemplo, dentro da nobreza de sangue tamén había alta nobreza e máis baixa nobreza, tamén había como escalafóns, non? Como unha estratificación. A nobreza de sangue podía ser, por exemplo, en España era o que se chamaban os grandes de España, eran os máis poderosos dentro da nobreza, vale? Son eran os que tiñan os títulos de marqués, arquiduque, conde, vizconde, tal. Eses eran os de máis alto grado. E logo estaba o que era a baixa nobreza, por exemplo, os fidalgos, vale? Que en Galiza fixeron moitísimos pazos ao longo de todo o territorio. Eran os que estaban máis abaixo do escalafón. Os de arriba do escalafón eran os que ocupaban os grandes cargos en Madrid, por exemplo, vale? Tiñan grandes palacios nas grandes cidades, e os outros, os fidalgos, eran os que eran máis do rural e tal. E logo temos o terceiro estado, que xa explicamos que era un grupo moi heteroxéneo, no que está tanto a poboación que vivía nas cidades ocupando os máis diferentes traballos, como os artesáns que tiñan obradoiros, como os comerciantes, campesiños, pescadores, todos os que non pertencían nin á nobreza nin ao clero, pertencían ao terceiro estado. E dentro do terceiro estado, o grupo do que máis imos falar, porque é o que fixo todos os cambios do século XIX que levaron o mundo de hoxe tal como é a burguesía. Vale? A burguesía era o grupo dentro do terceiro estado que vivía nas cidades e que se dedicaba á artesanía e ao comercio, que moitos deles acadaron moita riqueza. Era o grupo descontento, vale? Era o grupo descontento porque eles eran o sostén da economía, cos seus impostos, co seu traballo, e realmente non tiñan ningún poder político, non contaban para a organización
da vida daquela, non?